O empresario Miguel Ángel García Souto, que figuraba como propietario da Orquestra París de Noia dende o ano 1999, ven de ser condenado polo xulgado do penal número 2 da Coruña por un delito fiscal. En concreto, por 2 delitos contra a Facenda Pública relativos ao IBE, respecto dos exercicios dos anos 2011 e 2012, e 3 delitos contra a Facenda Pública polo IRPF dos anos 2010 ou 2012. Por cada un dos 5 delitos condénaselle a pena de prisión dun ano e 6 meses e a de inhabilitación especial para o dereito do sufraxio pasivo polo mesmo tempo e o pago dunha multa que ascende aos 360.000 euros. Na sentenza, crese probada que a actividade da orquestra radicada en Noia desenvolvíase no ámbito dunha organización empresarial e baixo a titularidade do condenado, que é quen dirixía a dita actividade. Segundo o tribunal, Miguel Ángel García Souto, para eludir o pago dos tributos, empregaba a multitude de sociedades integradas no Grupo Lito, concedéndolle a representación exclusiva da Orquestra París de Noia, a cambio dunha comisión do 10% dos ingresos obtidos. O fallo non é firme e sobre el cabe recurso.